escribir, que aprendín eu soa, que non fun á escola, pero eu teño coco, teño cabeza e teño. Esa muller tamén ten unha peculiaridade, porque, non sei, tivo moitos amantes. Bueno, como vostede, que tivo moitos maridos, pero Eu casei sempre, eh? Eu amantes nada, que eu non fajo pecados, eh? Non. Bueno, ela non casou. Pero bueno, que lle imos facer? É que, por certo, falando dos seus maridos, que coincidencia que tivera dous maridos carniceiros. Ai, é que mira, foi, non sei, eu pasaba por aí pola rúa da carnicería, vin o chourizo no escaparate e dixen: "Teño que probalo". O chourizo era do Xan, do primeiro home, enamorei. E logo co segundo, pois tamén non tiña chourizos, pero tiña morcillas. Nada, gustábanme os carniceiros, pero logo prosperei máis, eh? Que ben, estes coñecementos gastronómicos seus son moi interesantes. E bueno, a ver, en calqueiro momento esperemos que cheguen esas dúas mulleres, porque Que outra muller? Ah, sí, non me acordaba da outra muller. A outra muller é María Picasso, sabe vostede? Coñece? Bueno, ten un neno que se chama Pablo, que por certo ía vir el pero está castigado, sempre anda con Pablo, ese neno que anda facendo garabatos, facía un home eu dele, o poñía a traballar na tenda, ese neno non ten futuro ningún. Sí, é que Anda pintando polas sabas que tenda no tendedeiro. Non ten sentidiño ese neno. Ningún, porque Normal que aínda este castigado, non me recordo extraña, non me eu, extraña. Que outro día encontrei aí atrás, aí ao lado, onde teño aí atrás, sabe, un banco que teño aí detrás, cunha figura. Encontrei un grafiti del, non o entendo. Grafiti? Pablo, Que sí, grafiti? Pablo este, non é inglés, tranquila, María, non é inglés. Ai, bueno, pois debe ser aquí veciño, ¿no? É moita xente, eu pensaba que iba a ser unha reunión de personalidades, eso, que moitísima Ay, xente. me gusta este Que personalidade tamén. Ay, buenas tardes a todos, ¿eh? Que Hola, buenas tardes. Ay, usted debe ser el señor Santiago. Bueno, hola, buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, es que recibimos su invitación, es Buenas un tardes, placer. María. Cómo me gusta Emilia. estar aquí. Hola, buenas tardes. Encantada. Bueno, quero presentalas María, Emilia, Emilia María. Encantada. Moi elegante mi taxi, eh? María, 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 María. Hola, María. Yo María Picasso, ¿eh? Hola, guapa. ¿Cómo María, estás? Emilia, Emilia María, outra vez. Sí, ya nos conocimos ahí en la entrada, doña Vinimos Emilia y yo. xuntas. Sí, Moi ben. es que Bueno, vinimos eu juntas. Quería convidalas aquí a un vasiño de auga. Ay, bueno, pues muy bien, claro, agua fresquita, ¿no? Para De agua, eh? Que teño hoxe. Un pouco de auga Veño de para todos, inglés, non, madre irmá. mía. Que é da súa vida, vostedes? Que me poden contar? Pois nada, eu encantada por aquí, por a Coruña, pasando uns días. Ahora cando veña bo tempo vou ao Pazo de Meirás. Sí, de a miña residencia de verán. Eu teño unha idea estupenda para o Pazo de Meirás. Gustaríame que dentro dunos anos, cando eu xa non estea, pois se adique para que todo o mundo poda ir velo, visitalo, que sexa un centro de reunión de todos. Que vos parece? Ay, estupendo, ¿eh? Estupendo. A mí también me gusta que la gente venga a mi casa, en la calle Payo Gómez, que venga todos a visitarla, claro, a tomar algo. Y al Pazo de Meirás yo no lo conozco, ¿eh? Pero tengo que ir. Precioso. A min encántame a túa idea, Emilia. Ah, que sí, Santiago. Bueno, o teu fillo xa estiven dicindo, non para de. Temos que facer algo co teu fillo, non? ¿Y qué tenemos que hacer? Como dicen vosotros, como dicen ustedes, ¿qué tenemos que hacer? Porque é que un pouco, eu non che quero criticar a ti como nai, non? Porque unha nai, eu tamén son nai e entendo as nais. Bueno, pero sí. como consiste que teu fillo píntame as aves sempre que pasa pola miña casa? Teño 3 días e alá vai el cos pinceis. Ai. Ai, non é normal, eu facía un home del, eh? Non lle fagas caso, María. Ti non lle poñas cortapisas ao neno. Que pinte, que pinte. Claro que sí, eso Que le digo sexa yo. libre, que sexa libre. Mira, a miña nai, por exemplo, quería que tocase o piano. Eu non quixen tocar o piano porque eu prefería ler, escribir, e ao final o meu pai animoume. Ti anima ao teu fillo. Pues O teu claro que camiño. sí. Yo le apoyo y le digo: "Pablo, tú serás lo que tú quieras ser, pero algo grande", porque ya se le ve al chiquillo que tiene un arte y yo creo que va a ser un gran pintor, ¿eh? Que viene de exponer en la calle Real y tuvo unas críticas en todos los periódicos de la ciudad que no veas. Y bueno, ya os decía lo que estuvisteis antes en mi casa conmigo, que el otro día por la calle le vino la inspiración y hizo: "Déjame, mamá, que te pinte la uña, que he descubierto aquí una pinturita azul haciéndome un", y mira cómo me puso. Pues Pues me parece estupendo. La verdad que el chiquillo tiene mucho arte y hay que apoyarlo. Ahora sí, eso de que pinte las sábanas, yo comprendo, doña María Pita, que no puede ser. Ya le daré yo un tirón de oreja al niño, que por cierto está castigado por alguna de esas liaduras que le hace. Santiago. Sí. Emilia. Dígame, Santiago. Está vostede agora mesmo escribindo algo? Eu sempre estou escribindo algo. Encantaríame poder ser protagonista dunha das súas novelas. Ti podes ser protagonista do que queiras. E vostede, María, que tal lle vai na carnicería? Ben, na carnicería ben. Os chourizos, que tal? Moi ricos, pero hai tempo que non os como, xa ves. É unha pena. Non por falta de ganas, non. Bueno, eu realmente non as invitei para tomar un auga. Teño que admitilo. Eu realmente teño un proxecto revolucionario e innovador que axudará a igualdade entre homes e mulleres. Ai, paréceme ben. Que conseguirá Fantástico tamén. A ver. que a sociedade de Coruña estexa un paso por diante. Algo que vén de París, en reunións clandestinas. París. Algo que vai cambiar as nosas vidas. Algo que dará riqueza, progreso. Que conseguiremos con el? Queren saber o que é? Ay, pues sí, por favor, venga, dale, porque claro, nos tiene aquí con tanta intriga y tanto misterio, ¿no? A ver lo que es que tiene este hombre aquí, don Santiago. Quero presentarlles. Ay, madre mía. Pero esto qué es? A Thermomix. Thermomix, pero qué nombre tan extraño, ¿no? Mira que teño viaxado por todo o mundo, coñecín países, lugares, culturas, pero nunca tal vin. Con isto conseguiremos estar aló arriba. Ser Coruña unha cidade para recordar sempre. Conseguir estar por riba de todas as cidades de Galicia, España e ata de Europa se fai falla. E isto é unha cousa que funciona moi facilmente. Primeiro temos que poñer isto en off. Logo buscamos o modo VHS. Subimos ao máximo. Marcamos o código 789. Extendemos as antenas para que colla ben a sinal. Unha vez ata collín o plus, eh? O plus? E logo, isto colle así moi ben, saben? Ata... Bueno, espera. Acabo de recordar, hai que apuntar hacia a Torre de Hércules. Ah, bueno, mejor será, claro, Sí, hacia la senón Torre non de colle ben. Hércules, claro. E logo, ti aquí botas o que queiras. Por exemplo, ah, non me acordei. Pola nosa seguridade hai que poñer o casco. Emilia, ponte, que non che pase nada. E aquí botas de todo. Un trozo de madera. Un paxariño. Marisco. E funciona moi fácil. Só hai que apretar este botón. En apenas 5 horas, este cacharro terminará, fará dous ruidos deste estilo e sairá o seguinte material, listo e envasado para o comercio. ¿Pero eso qué es? Ah, esto, unha cousa para picar, se queredes tamén. Ay, bueno, pues mira, mira E depende, claro, depende de en que modo poñamos. Modo pintura, modo comida, modo escritura, vale para todo. Para vostedes seguro que vale. Sí, seguro, está Búsquenlle utilidade, seguro que é. A min estáseme ocurrindo botar palabras, botar folliñas de papel e que me saia o libro. Claro, efectivamente, sairalle impreso o libro con isto. Ay, pero qué maravilla. Y yo que mi Pablo me coge todos los tomates de la huerta que tenemos allí en el patio para hacer la pintura, pues mira, yo a lo mejor, si dice que hace pintura esto. Modo pintura. Pues a lo mejor le doy al modo pintura, que debe ser por aquí en rojo, y no sé, que me sale un bote de pintura por el otro lado. Sáelle xa un Dos toques y... E sae Ay, me sale el cuadro. Sí. Ay, bueno. Ata se quere de outro pintor. Pero qué barbaridad, esto es como, Esto como é de outra galaxia. Sí, é o Nova Máis. Sí. E a mí se me ocórreme que se meto o porco enteiro, sáeme cocido, non? Exactamente. E como se fai? É que isto para a tenda venme Vostede estupendamente. bota aquí o porco. Costaralle un pouco metelo. Pero acabará entrando. Méteo aquí e logo xa lle dixen sinxelos pasos. Mete a clave, busca o modo porco ao rabelo e logo sáelle xa o cocido. Unha cousa moi sinxela. Os garavanzos tamén saen. Sí, sae todo. É unha cousa moi fácil de usar e para toda a familia, como diría o de Bricomanía. Ay, pero qué maravilla, ¿eh? Ay, virgencita, virgencita, qué maravilla que nos trae la ciencia. Es usted un inventor. Sí, teño que dicirlles que xa o teño todo pensado. Por iso pensei en vostedes. Xa o vexo. Alí, en Marineda. Como? Nun centro comercial grandísimo. Como? Un stand das Thermomix. Santi, E todos vos Santi. vendendo de comerciais a miña Thermomix. Santi, Conseguiremos Marineda, un imperio. Marineda. Por favor, alguén me pediu permiso para utilizar a palabra Marineda para chamarlle un centro comercial? Marineda City, é certo. É certo, Emilia. Non me acordaba diso. Sí. Poderei seguir contando con vostede. Contarás, contarás. Pero, bueno, claro, vostede chamáballe Marineda Coruña. Isto complícanos todo. Pero o ten censado. Absolutamente. Registrado con copyright. Mira, a mí non me parece isto nada ben, eh? Porque iso do centro comercial Stan e City e Marineda e non sei que paréceme un invento dos ingleses. Eu creo que son os ingleses que montaron Marineda City e nos veñen roubar os cartos e nos veñen matar os homes e nos veñen violar as fillas e sobre todo nos veñen a destrozar un pequeño comercio como o meu. E iso non o podo consentir. Ah, hai que botarse á rúa. Eh, quen teña honra. Seguídeme! Seguídeme! Respire de aquí, de aquí. Un, tres. Podo contar con vostede. Que como dice? Podo contar con vostede. O seu fillo non ten futuro como pintor. A onde vai o seu fillo? Ten que vender Thermomix. Ay, mire, a mí es que, mire, yo la acabo de conocer, muy señor mío, y me parece usted estupendo que nos invite aquí a la agüita y a la termomita. Pero yo estas cosas no quiero tener nada que ver, que si los ingleses y los traidores. Mire, yo estoy muy bien donde estoy, con mi hijo, con mi hija, con mi marido y en mi casa. Y la verdad que no, conmigo no cuente para esas cosas tan raras, ¿eh? No. De verdad que no, lo de No. Marineda City, la verdad que conmigo no cuente. No. No. Con esta conte. Está ben. Terei que entón contar a segunda verdade. Eu non as chamei só para tomar unha auga e para vender o Thermomix. Eu chameinas porque quero un proxecto máis innovador que vender Thermomix. Un proxecto importante, un proxecto para cada cidadán, para cada fogar, para cada coruñés. Un proxecto no que conseguiremos que a Coruña vaia máis aló, máis do que antes dixen. Non Europa, que Europa, o mundo enteiro, que o mundo enteiro, a galaxia enteira. Chegaremos a onde queiramos e con iso conseguiremos que queremos con isto? Queremos dúas rondas de Outeiro, non unha, dúas. Unha por riba e outra por debaixo. Queremos a Torre de Hércules. A tapizaremos se fai falla. Pondrémoslle se fai falla mármore. O que sexa. E que faremos con todo iso? Porque o diñeiro do que consigamos con isto formaremos un partido político de novo. Volver. Coruñeses e coruñesas. Sí, para Coruña e para os seus coruñeses. Un partido para o pobo, un partido para presidir de novo e volver eu logo de tantos anos. Máis aparcamentos na cidade. Tamén. Que nos suban as pensións ás viúvas. Tamén, o conseguiremos. Máis reunións literarias, máis cultura, máis... O que vostede pida, Emilia. Pues un poco de la Feria de Abril aquí en la calle, ¿no? Si acaso. Tamén La a feira, podemos traer, claro. Se fai falla. E conseguiremos o Nova máis e seremos un grande partido. Ah, pois Entenden vostedes? Iso, Ahora e cartos tamén. Conseguiremos cartos para formar ese partido coa Thermomix. Ay, pues a mí esto, Tamén, no? Tamén. Esto ya me parece mejor. Parécelle ben? Sí. Paréceme mejor. Sí. Alguén, Así falaches, ó. E alguén ten unha Thermomix de bolsillo no público. Isto é o único. Algo raro escoitei tamén. Pues mira. Iso será o futuro. Pero de momento estamos con esta. Mira, ¿qué te digo? Dígame. Que yo lo que estoy pensando, que a lo mejor mi Pablo puede pintar los carteles del partido y los folletines del partido, porque el chico tiene arte, entonces que lo Xa os pinte. estou vendo os carteis de Pablo. Sí. Pablo. Ai, sí. E eu escribirei os discursos. Que vos parece? E mira, xa estou vendo ti alí subida no pedestal, falándolle a toda a Coruña. Pois sí. En Marineda. Se fai falla. E ti, Eu... María, que farás por nós? Eu a célula armada esa, sabes? Fago picadillo a quen se interpoña, vale? Armada do partido, serás o radical do partido, irás diante nas manifestacións. Por suposto! Pegándolle a quen falla falla. No meto na Thermomix. E ademais, véxote en todos os pleitos do partido. En todos, en todos, en todos. E gaño todos, que teño experiencia nesto, eh. Eu sei, no, por eso pensei en estas catro personalidades. Vostede, bueno, o seu fillo, vostede, a súa literatura e vostede, a súa forza bruta. Temos de todo para o noso partido. Bueno, espera. Fáltanos. Fáltanos algo. ¿Y qué nos falta? O nome. O nome, aí está. O nome para Ah, Necesitamos claro. un nome. Ten que ser algo directo, unhas siglas. Que vos parece CTV? Ay, pues no sé, CTV, así sin más, no sé cómo es eso de CTV. Coruñés de toda a vida. Ah, Claro, é que máis coruñeses que nós. Xa estou vendo os carteis de Pabliño. CTV. Ay, pues. Bota CTV, pues le puede gustar. Oye, pero habría que poner algo, Sí, no sé, necesitamos algo máis. algo de música. Sí, porque cando andan por aí, por exemplo agora nas eleccións, ves pasar un carromato deses coa súa música e sabes a que partido. Necesitamos un referente, algo... Un himno. Un himno, Un sí. himno. Un himno. Pero Manolo Escobar non pode. Pues no sé, algo así como, no sé. Claro, vostede é andaluza, ten que ter o arte pa dicilo.